A Xunta de Galicia vén de abrir o prazo de inscrición para participar na segunda edición da iniciativa Localízate no teu comercio local, unha das 74 accións recollidas no Plan Estratéxico do Comercio de Galicia 2025-2030. O programa está dirixido ao alumnado de ESO e de ciclos formativos de grao básico das 7 cidades galegas onde se vai desenvolver: A Coruña, Ferrol, Lugo, Ourense, Pontevedra, Santiago e Vigo. Tralo éxito da experiencia piloto no pasado curso, prevese que nesta nova edición participen arredor dun milleiro de estudiantes. A proposta combina traballo na aula e actividade práctica na rúa, co obxectivo de achegar a mocidade o comercio de proximidade e de poñer en valor aspectos como a calidade do produto local, a atención personalizada ou a súa contribución á riqueza e o emprego da contorna. O proxecto en formato concurso estrutúrase en dúas fases complementarias. A primeira desenvólvese nas aulas. Na segunda, o alumnado realizará unha xincana a pé polos comercios participantes, interactuando cos establecementos e resolvendo probas que lles van permitir coñecer de primeira man a realidade do sector. Entre outros obxectivos, búscase fomentar o pensamento crítico e creativo, a iniciativa emprendedora e a autonomía, así como incidir en aspectos relacionados coa economía local e a empresa. Ademais, en cada cidade vaise instalar unha unidade móvil que servirá de punto informativo e de espazo para dar visibilidade aos produtos locais, ademais de funcionar como saída e meta da proba por equipos.